Moi boas, estou en Vilagarcía de Arousa para participar no Campeonato Galego de Media Maratón con un vento terrible. En principio todo indicaba que iban suspender a carreira, xa que suspenderon varias na Coruña, en Vigo, pero aquí non, temos que correr. O obxectivo ia ser mellorar a marca, que é de 1 hora 19:22, con boas sensacións correr a 3:40, que sería un tempo de 1 hora 17, máis ou menos, pero con este vento é imposible, así que será un adestramento. Estuve pensando en non vir á carreira, pero como estou anotado no campeonato, se non veño, pois hai sanción ao equipo, creo, ou algo así, non sei. Entón, nada, aquí estamos a ver que sai. Xa veredes que habrá momentos nos que non me movo do sitio, meterei unhas pedras nos bolsillos para que non me levo o vento, a tirar millas. Vamos xa empezar a quentar, que queda 1 hora e hai que pasar por cámara de chamadas e a ver que sai. Vamos 7,7 kilómetros a 3,54 de media, pero é imposible correr.
kilómetro 17,7 a 3,56. Bueno, por el principio xa vento a favor. Non estaba o día para moita cousa máis. Pois ata aquí o que foi o Campeonato Galego de Media Maratón, con vitoria para Manu Lorenzo en 1 hora 11 minutos e 10 segundos e Iciar Manso en 1 hora 23 minutos e 23 segundos. En canto ao meu resultado, acabei de 59 e 16 da categoría, con un tempo de 1 hora 23 minutos e 40 segundos, a un ritmo de 3,56 o quilómetro. O obxectivo, pois, xo descartara antes da carreira de buscar mellorar o tempo, polo que ao final foi un adestramento pelexando contra o vento. As sensacións foron bastante boas, ata o quilómetro 14 e casi todos os quilómetros en torno aos 3,50 o quilómetro, pero a partir de aí o rendemento caeu e xa as pernas non ian tan ben como antes, índome ao resto dos quilómetros a un ritmo entre 4 e 4,10 o quilómetro. O percorrido foi o mesmo co ano pasado, pero dando as voltas no orden correcto. Foron 3 voltas, dando primeiro unha volta pequena e logo 2 voltas grandes nas que iríamos rumbo a Carril e ata Vilaxoán, con un terreo completamente chan pero con 2 cambios de sentido. A distancia polo reloxo foi de 21,3 km. O prezo por participar era gratis para o do Campeonato Galego e para a proba popular pois ia por tramos de tempo, sendo o primeiro tramo de 15 euros e para o segundo tramo pois 20 euros. Os puntos positivos, pois boa información sobre a carreira, zona para aparcar ao carón da saída, recollida de dorsais o día previo ou o mesmo día, separados por número dorsal que facía máis áxil a recollida, servizo de guardarroupas, avituallamentos intermedios con auga, avituallamento final completo e xa en bolsas individuais, duchas ao carón da meta e agasallo desta camiseta. Os puntos a mellorar, pois para min faltou un comunicado de se ia realizar a carreira ou non, xa que se suspenderon varias probas e ata o último momento estive mirando tanto na páxina da Federación como no Concello de Vilagarcía por si había algún comunicado ao respecto. Non sei de quen era a responsabilidade de suspender a proba, pero a miña opinión é que tiña que haberse suspendido por estar en alerta polo vento. Era imposible correr, era o máis sendo o campeonato onde a gran maioría dos corredores ximos a intentar mellorar o tempo que temos e quedar o mellor posible para ese campeonato. Como dixen ao principio, fun porque estaba inscrito no campeonato. Se non vas, pois hai unha sanción ao club, que non é moi grande, pero non hai por que andar pagando. Se chego a estar só na proba popular, pois seguramente houvese quedado na casa. Rematada a carreira, creo que sobre as 2:30 máis ou menos, a Xunta mandou un comunicado onde obrigaba as federacións a suspender todas as actividades ao aire libre. Comunicado que para min tiña que haberse mandado xa para todo o día. Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba e vémonos nas carreiras.